hoxe en Viana do Bolo chegamos a 27 positivos en COVID. Xa pasamos todos os ratios que se poden pasar, entonces vamos a intentar cuidarnos entre todos, sobre todo desear a todos moi boa suerte. O pleno xa tomou coñecimento da miña renuncia, entón, pero neste momento pasa a ser alcalde en funcións, entón veremos que sempre. Moitas gracias por a súa labora como alcalde. Sepa que vai a estar con nós, codo a codo, para seguir que este pueblo poida ir para aquí. Levanta esa sesión.